A continuación, vostede vai ver unha reportaxe 2 veces seguidas. Tome as notas que precise. Manzaneda é a única estación de esquí de Galicia. Hai case 50 anos que se instalaba aquí o primeiro remonte permanente e posteriormente foise adecuando ata converterse na estación que arestora contemplamos. Atópase a 18 km de Póvoa de Tribes. Está inmersa nun bosque de piñeiros de máis de 2000 hectáreas que a converten nun lugar paradisiaco, sobre todo no inverno. Ofrece 17 km de pistas e preciosos itinerarios fora de pista para os coñecedores da zona. Os remontes comprenden 4 telesquís e modernos telesillas de 4 e 6 prazas que permiten desplazar a unha media de 7.600 esquiadores por hora. A estación tamén dispón dunha escola de esquí para os que queiran iniciarse ou perfeccionar a súa técnica. Unha máquina quitaneves encárgase de manter limpos os accesos para que os usuarios non teñan problemas para chegar. Botar un pouco sal e a ver, se sigue nevando, pues seguiremos dándolle pasadas. E é o que hai. A estación de montaña de Manzaneda xa iniciou a temporada nesta ponte de decembro. Unha afición que nos gusta moito e son 3 meses ao ano, hai que disfrutala. Temos unha estación preciosa en Galicia, a verdade que vale a pena aproveitala e hai que disfrutar todo o que poidamos. Un gusto, disfrutar dun deporte como é o esquí, ca natureza que temos, cos entornos que temos aquí en Galiza. Estiveron traballando na instalación de canóns de neve artificial coa que pretenden garantir que se poidan empregar as pistas aínda que o inverno traia pouca neve. Os responsables da estación agardan que para primeiros do ano 2018 xa estean funcionando e que con eles se poida garantir a neve durante 120 días. O proxecto que pretende que en 48 horas se produzcan 3 tandas de inhibación de 50 centímetros cada proceso. Entonces o que garantizaría é que habería un volumen de 1,5 metros de neve compactada en tres produccións tan solo en 48 horas, que é a parte importante. Nós sabemos que aquí na estación pois podemos ter esas temperaturas en torno por debaixo dos 3 grados baixo cero, tampouco é unha temperatura moi extrema para poder producir eso. E tamén a maiores, o que se fixo no proxecto de inhibación é incluir unha máquina de producción de neve a calquera temperatura. Ahí, con el pie derecho. Hasta que te toque a orella. Aí, xa podes tirar, ¿verdad? Foi unha das primeiras estacións de esquí de España en apostar pola desestacionalización e ofrecer así un amplo abano de actividades para gozar da montaña en todas as épocas do ano. Aprenden a poñerse os esquís, a facer a cuña, a intentar caerse de lado, ese tipo de cousas. Logo, conforme van pasando os días, quedan 3 días os nenos, entón o segundo día xa fan algo máis, como esquí libre e demais. Cando xa o telesilla cerra, o que fan estes nenos é tirarse cas palas, ir á piscina e facer deportes no pabillón. E ao chegar a noite poden facer velada e discoteca. O primeiro día tocalles velada, que é unha serie de xogos nocturnos, e logo tocalles discoteca. A última hora, que o último día é onde mellor o pasan ao final. Manzaneda é a única estación de esquí de Galicia. Hai case 50 anos que se instalaba aquí o primeiro remonte permanente e posteriormente foise adecuando ata converterse na estación que arestora contemplamos. Atópase a 18 km de Póvoa de Tribes. Está inmersa nun bosque de piñeiros de máis de 2000 hectáreas que a converten nun lugar paradisiaco, sobre todo no inverno. Ofrece 17 km de pistas e preciosos itinerarios fora de pista para os coñecedores da zona. Os remontes comprenden 4 telesquís e modernos telesillas de 4 e 6 prazas que permiten desplazar a unha media de 7.600 esquiadores por hora. A estación tamén dispón dunha escola de esquí para os que queiran iniciarse ou perfeccionar a súa técnica. Unha máquina quitaneves encárgase de manter limpos os accesos para que os usuarios non teñan problemas para chegar. Botar un pouco sal e a ver, se sigue nevando, pues seguiremos dándolle pasadas. E é o que hai. A estación de montaña de Manzaneda xa iniciou a temporada nesta ponte de decembro. Unha afición que nos gusta moito e son 3 meses ao ano, hai que disfrutala. Temos unha estación preciosa en Galicia, a verdade que vale a pena aproveitala e hai que disfrutar todo o que poidamos. Un gusto, disfrutar dun deporte como é o esquí, ca natureza que temos, cos entornos que temos aquí en Galiza.
estiveron traballando na instalación de canóns de neve artificial coa que pretenden garantir que se poidan empregar as pistas aínda que o inverno traía pouca neve. Os responsables da estación agardan que para primeiros do ano 2018 xa estean funcionando e que con eles se poida garantir a neve durante 120 días. O proxecto que pretende que en 48 horas se produzcan 3 tandas de inhibación de 50 centímetros cada proceso. Entonces o que garantizaría é que habería un volumen de 1,5 metros de neve compactada en tres produccións tan solo en 48 horas, que é a parte importante. Nós sabemos que aquí na estación pois podemos ter esas temperaturas en torno por debaixo dos 3 grados baixo cero, tampouco é unha temperatura moi extrema para poder producir eso. E tamén a maiores, o que se fixo no proxecto de inhibación é incluir unha máquina de producción de neve a calquera temperatura. Ahí, con el pie derecho. Hasta que te toque a orella. Aí, xa podes tirar, vai. Foi unha das primeiras estacións de esquí de España en apostar pola desestacionalización e ofrecer así un amplo abano de actividades para gozar da montaña en todas as épocas do ano. Aprenden a poñerse os esquís, a facer a cuña, a intentar caerse de lado, ese tipo de cousas. Logo, conforme van pasando os días, quedan 3 días os nenos, entón o segundo día xa fan algo máis, como esquí libre e demais. Cando xa o telesilla cerra, o que fan estes nenos é tirarse cas palas, ir á piscina e facer deportes no pabillón. E ao chegar a noite poden facer velada e discoteca. O primeiro día tocalles velada, que é unha serie de xogos nocturnos, e logo tocalles discoteca. A última hora, que o último día é onde mellor o pasan ao final.